Ola, chamome Alejandra e vou falar dun libro titulado Un animal chamado Néboa, de Ledicia Costas. É un libro que trata de acontecementos na Segunda Guerra Mundial, está dividido en 5 partes narradas en terceira persoa. A prostitución das mulleres dos soldados Sonderbausten, o naufraxio do buque Indianápolis, os bombardeos do avión Enola Gay, o cerco de Leningrado e o xuízo dos maltratos e torturas. Non son fan de Ledicia Costas e sempre teño un debate de se os seus libros son bons ou son malos e as súas introducións non me chegan. Pero teño que dicir que este libro o recomendaría polo feito de que Ledicia fíxome sentir un montón de emocións e fala da maldade do ser humano. O relato que máis me gustou foi o da prostitución das mulleres, porque sentín rabia e sentín tristura e Ledicia conta cunha forma tan directa que parece que o estás vivindo ti. Outro relato, o das mortes das persoas inocentes nas bombas nucleares, como se despertan e non saben que vai ocurrir tal catástrofe. É un libro que recomendaría 100% e que mostra a decepcionante e cruda realidade da maldade do ser humano.